señoras e señores, son as 6:09 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia. Como cada tarde estamos no A Voltas co Prato. Se aínda non nos seguides nas redes sociais, bueno, sodes boa xente, pero queremos que seades mellor. Así que, por favor, seguídenos nas redes sociais, @Voltas co Prato, e temos penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano. Hoxe tamén neste venres é que fan dúas persoas que habitualmente caenme ben, pero xa non sei se me caen ben ou me caen mal. Así que pasen, por favor, Xulio e Estefanía Colmeiro. Un aplauso para eles. A ver, Cañotas. Explícate. No, é que mira, vou explicar por que dixen isto. Porque non pode ser é que eu teña esta relación de amor-odio con Xulio, non pode ser que teña esta relación de amor-odio, vale, que parece que nos levamos así un... Por que odio? No, Por que odio? Home, tirasme caña. Pero é amor, amor. Bueno, É a miña forma de querer. venga, pois tens unha forma ben rara de querer ti, Tens unha forma ben rara. Amores reñidos. Somos máis queridos, xa, pero outra cousa máis. O dedito. O tema é que con Estefanía, por moito que eu intente falar ben con ela, tal, non sei que, nada. É unha relación odio-odio. É dura como un peredo, tío, odio completamente, ou non? A ver, é a miña forma de querer. Non me malinterpretes. Ti queres así? A ver, a ti en especial, sí. Ao mundo xeral, non. O sea, que son eu o causante deste Síntete rifirrafe, non? afortunado por ser único nesa sí, forma sí. de querer. Sí. Xulio, pasa chaljo. Sí, estaba mirando que esto... Bueno, prender. El, cando que iré, No. Sin Total, problema. estaba falando vos. Sí, queres algo, Eu son algo máis? atrecho. Necesitas algo? Queres pedir algo? No. Estás ben, sínteste No, ben? perdón. No, é que das moita É caña. que de Despois verdad. queres que te queiramos. Esa é a túa forma de querer tamén. A miña Claro. forma de querer é aguantarvos que bastante fajo, durándovos todos os días. Vamos ver que cociñamos hoxe, atención, porque pinta moi ben a ver que nos trae Xandre e Aguiño. Ola xente, que tal? Son Xandre Miller, cantautor galego, e hoxe estou aquí para explicarvos como facemos as navallas en donde eu son, en Aguiño. Hai moitísimas formas de facela, pero a verdad que aquí están tan boas que o que lle temos que botar. Primeiro, o que facemos é coller unha plancha e botarlle unha gotiña de aceite. Unha vez que estea a plancha un pouquiño quente, botamos as navallas e sin tocarlle temos que esperar a que a navalla abra. Unha vez que estea aberta, botámoslle por encima outro chorriño de aceite. Para gusto, o que queira pode botarlle tamén un pouquiño de limón. E xa estarían listas, están de maravilla. A ver, vamos a la voz, ¡Qué maravilla! Xandre de Aguiño que nos trae navallas, que é algo... Navallas. Buah. É o máximo. Eu teño a canción con eso. Es unha canción de... Sí, da miña época. Da túa miña época? Sí, non sabes? Cruza navallas para una Espera, mujer. sube un pouco máis. No, porque non me dá o falsete. Pero dalle, Non me dá o dalle, falsete. dalle. Cruza navajas para una mujer. Eso é de Mecano, non? Home, claro. Sí. Eso é moi da túa época. É da miña época. De cando teus pais te estaban facendo a ti. Ainda non. No, sí, Ainda andaba non. Probablemente se coñeceron con esa canción. Sí, eu tiña outra de terbutalina. Pasa que non me acordo. Barato, marisco barato. Además, o deje. Marisco barato. Marisco barato. Hai que facer así, como a él, si non mola. Esa é da túa época, sí, eu non coñezo. Esa é da miña época, o sea, é de agora, Ni ritmo, actual. nin gusto, nin falsete. Parece faltando a terbutalina. No, a ti cantando terbutalina. Vale. Bueno, navallas de Aguiño, navallas á grella, que é como as fan ali en Aguiño. Non sei que ides facer vos, Estefanía. Vamos a dar unha voltiña, porque senón non teríamos contido neste programa. Claro. A ver, O problema é o contido, claro, ahora. A ver. Antes era o presentador, ahora o contido. as navallas Sí. xa son boas de por sí, a grella están estupendas. Correcto. Pero bueno, temos un programa de cociña estupendo, Ajá. con un presentador maravilloso. Bueno, que lle pasa a esta Entón, muller hoxe? vamos a facer algo máis con esas Sí, navallas. é a medicación. Entón, eu vou facer unha tortilla de navallas. Unha que? Unha tortilla de navallas. Unha tortilla de navallas. Oiches ben. O sea, Oiches ben. vas a estrajar unhas navallas. Por qué? Ou unha tortilla. Unha tortilla. E despois queres que te queira. Defíname esas cousas. Como Es que de verdad, quieres chico. que te quiera así? Non é así? No. Non sei. Ibas ben, pero Iba ben. no. Tortilla de navallas, eu estou tan sorprendido como a xente da casa, probablemente, porque non sei que vai sair de aquí. Don Xulio Navajas Mato. Pois mira, eu vou facer dúas elaboracións diferentes. Sí. Vale? Porque son bastante sinxelas as dúas. Entón, unha vou coller a navalla como se fora unha vieira. Eh? Si vou coller unha navalla
vou coller unha navalla como se fora unha vieira e vou na gratiñar ao forno. Ti sabes que son distintas a navalla e a Sí, vieira. bueno, son distintas ou non, viven dentro dunha cuncha. Claro, pero moi diferente. Tamén o mexilón, tamén o berberecho. Pero tamén poderíamos facer co berberecho igual é máis complicado, que máis pequecho, Pero pero... que vas facer, entón? Vou facer unha navalla gratiñada, unhas navallas gratiñadas. Pero que vas gratinar unha navalla se non lle entra nada aí para gratinar? Bueno, ti deixame a min. Valo facer ti? Non, está claro que non. E por outro intre vou facer unhas navallas que simplemente as vou abrir uns segundiños ao vapor, vou coller esa carne semicocida e vou na terminar cunha lima e unha vinagreta de ají amarelo. Acordaste que utilizamos algunha vez? Ajín. Ajín. Sí. Pois vámonos, xa teño despebetado. Despebetado. Claro, O despebetador que a de pesbete. De pesbete xa dixeche mal. Outra semana sin chapa. Bueno, pois eso. Bueno, pois que vai estar guai, non? Sí, Máis eu penso que receitas sí. interesantes. Ademais, a navalla non é que sexa un marisco hiper ultra mega caro. Moitas veces é un marisco que ten un prezo bastante aceptable. Marisco barato, marisco barato. Pois é que é un híbrido entre Julio Iglesias... Si fose Julio Iglesias, un teria que yonki de moverme así, platerías. teria que moverme así. Marisco barato. Así, un pouco así. Bueno, señoras e pues eso. señores, cociñamos navallas hoxe no Voltas co Madre Prato. mía. Marchamos con Estefanía Colmeiro, que xa marchou ela sola. Así que veña, vamos alá. Non me extraña. Sí, porque, Hola. que madre mía. Como estás? Estou moi ben. Estás ben? Cañotas. A vida ben? Mira, vouche contar. Esta tortilla que vou a facer, voulle dar un contrapunto cunha cebola caramelizada. Ostras! Entón, para caramelizar o que é a cebola, vamos a usar azúcar. Ah, pensei que iba a decir, para caramelizar a cebola vou usar cebola. Vale, moi ben. Moi ben. O ingrediente principal deste é unha cebola. Azúcar normal, moreno, moído, que azúcar vai ser? Branco. Azúcar branco. Sí. Branco normal, vale. Vale. Para comenzar coa cebola, Sí. poñemos un pouquiño de aceite, uso unha cebola tenra, Vale. Que é a que estabas picando agora? efectivamente, poño a cebola con un chisquiño de sal e vou na tapar para que se vaya facendo aí a modiño, Vale, vale? unha cousa. Normalmente, cando facemos tortilla de pataca, non caramelizamos a cebola. Por que a caramelizas aquí? Vale, para darlle o contrapunto coa navalla que é salgada, con sabor a mar. Para que sexa máis doce, o sea, para que sexa máis doce, non? A navalla, o sabor... Claro, desperta o sabor da navalla. Experto o sabor da navalla. Buah. Aí está. Se a navalla vai estar morta, que vai despertar a navalla? Pero o sabor Vai estar aí. non, o sabor está. Intensifica o sabor. A xente da casa que nos chame, por favor, 664-483-419 é o teléfono da Voltas co Prato. Contádenos como facedes as navallas ou que facedes coas navallas, porque hai xente, incluso sei de xente que a come en bocata. Sí, o que escoitades, navallas en bocadillo. Pois queremos saber como comedes vos navallas. E ademais, repartimos cartiños, 50 euros dunha vez e 50 doutra. Hoxe tamén no Voltas co Prato con 100 euriños para a xente da casa. E o seguinte paso, poñer a confitar o que é a pataca para facer a tortilla. Porque o azúcar xa lle botaches un pouquiño, ou foi sal? Botelle sal. Ah, vale. O azúcar, cando xa este a cebola ben refogadiña, botamos ao final. Eso en que momento é? Pois ao pasar 10-15 minutiños, máis ou menos. Cando este ben refogadiña. Vale. Cañotas. Cando estén os da hora galega, ti sacas a cebola caramelizada. Rematando, cando estén rematando. Cando estén rematando. Si Damos no- paso ao telexornal. Un momento! A cebola caramelizada, vou non enseñar. ¿No? Para eso estás ti neste programa. Para facer un pouquiño de maxia, se fai falla. Pois aí está, a maxia para Estefanía Colmeiro. Marchamos con Xulio Mateiro. Xulio Mateiro. É que Colmeiro Mateiro é Vale, claro. É unha tontería. Buah, que eres un... Unha tontería de Eres un deus das palabras, un deus Buah, qué barbaridad. da Real Academia. Sí, Son eu. Academia, como merisco. Mira, allo porro, allo e un poquinho de aceite de oliva, vale? Moi ben. Que vayan pochando. Sustituimos a cebola da vieira gratiñada que falábamos antes vale. por un poquinho de allo porro. E ti dirás, por qué? Por Pois qué? porque me gusta cambiar, está moi rico. Porque lle dá a gana. Vale, entón vámolo probar así, a ver Vale. que nos sai dai. Perfecto. En este outro lado teño para botar aí despois un poquinho de tomate triturado de que ven en conserva, vale? E teño, por que o teño coado? Porque queres o de abaixo. Claro, quero o de arriba. Ah, o de arriba. Claro, pensei que quero era a pulpa, vale? Coada, para que non nos enchoupe eso e nos retrase nos retrase. Simplemente Que listo queremos é este home, o sabor. Que listo Non é que sexa listo, é que esperei moito a que se evaporara o caldo do tomate. Ah, amigo. Vale? Entón, agora que vamos facer para abrir as nosas navallas, mira. Poñemos a tope, aquí teño unha pota con un poquinho de agua no fondo, vale? Agua, e a que chicheira,
Cheirame como a viño, non? Ten unha gotiña de viño branco, vale? Ves, Nada de xa viño sabía. blanco, para darlle aí un toque. Entón, vamos a tapar, vamos a poñer aquí o turbo para que tal. E vou ir escorrendo as navallas que están temos ben aquí as en auga. navallas, Son boas, teñen un tamaño moi bo. Son boas. E abriron, por que abriron? Porque cando as puxemos aquí a que depuraran, as sacamos desa malla que teñen, sabes? Son vir con unha malla e cunha goma. Se a deixáramos na goma e na malla, estarían ainda todas cerradiñas Buah. e apretaditas, vale? Pedazo navallas, Son boas, son. Navallóns. Navallas. De cantos estados serán as navallas? Pois non sei, Pero pero se che pilla a Guardia Civil igual te multa con esas. Con esas navallas. Non, me comerá dos dedos. Oixe, como se limpan as navallas? Igual que as ameixes. Eu normalmente metos un poquinho, normalmente veñen depuradas xa, Xa. Pero eu metos un poquinho en auga doce, máis por inercia que por outra cousa, para que, de todas formas, a auga ben ves que enturbian un pouco, entón. Sí. Porque sí Esto que, xa sí ferve, que é ves? certo que ás veces a min tamén pasado pois de comer navallas ou igual nalgúna boda ou así que veñeche con un pouco de area. Sí. Non? Eso é porque veñen mal depuradas. Ah. Mal, hai que depurar ben as navallas, que Pero despois escoita, o como brisca aí. ben dixeche ti, co precio que teñe non fai falta esperar unha boda para comer navallas. No, xa o sei, pero que teño visto en algún sitio. Mira, estos son simplemente uns segundos, que empiecen a coller corpo e xa os vamos sacando, ves? Tan rápido. Sí, simplemente que se encollan un pouquiño, ves? Mima, que buah, solta un aroma a mar, verdad? Xa, hombre, isto Oh, que gusto. é unha maravilla. Simplemente que queremos é que compacten así un pouquinho. Pero mira, porque ti, senón poden ti- quedar correosas. ti unha cousa, ti hai algún día no que non metes a mão no lume directamente? Queimome todos os días, cañatas. É que é unha cousa... Pero son sufrido. É que é unha Apaga o cousa... lume, que non Apaga o ferva. chulume, apaga o Sí, chulume. que non ferva. Ai. Que non se apaga, Xulio. Ai, apagouse. Apaga. Ahí No, está. se te estiveras queimando, xa verías como apagaba. Bueno, pero así tamén disfruto un pouco. Bueno, pues eso, mira. Entón ahora, témola simplemente... Sí. Mira, como podese ver nesta, por exemplo. Ves, sacámola de aquí para que se vexa. Ainda está algo cruda, pero xa ten un poquinho de textura, xa colleu un poquinho de textura. Ves, esta está... Está dourada. Sí, dobrouse, pero ben. Vale. É moito máis fácil traballar con ela, vale? Está me dando ganas de comer, Entón esta, por exemplo, ou ben a gratiñamos, vamos a apagar esta tamén, Sí, porque esta ou ben a tamén se gratiñamos, ou ben a utilizamos para terminar ca lima. Entón, ese pouquiño de cocción que lle queda é nos moi fácil de rematar ca lima. Claro, para a lima é para rematar o cociñado coa lima. Eso é. Entón, mira, para que non se nos pase isto, vamos a botar xa o tomate. A pulpa do tomate, A pulpa do Sí. tomate que ti ven escurrindo, pues, un cuarto de hora, máis ou Vale, menos, vale. Para quitarlle toda esa agua que decíamos. E agora paramos ya aí a cocción e que se nos faga un poquinho máis. Isto é o que vamos a utilizar para cubrir a navalla e despois gratiñar. Bueno, eu creo que Xander vai alucinar, con isto. Home, eu Porque espero que el lle guste. pedía unhas navallas á grella, pero veremos que é o que se atopa aquí. Eu creo que Vale. podemos chamar, Podemos chamar aí que andas ti a voltiñas mentre se desempaña a cámara do noso querido compañeiro. Que pase, por favor, Xander Daguiño, un aplauso para él. Hola. Que pasa? Como estás? Ben. Como estás? Pois aquí, mima que ben cheira, non? Verdad? É que eu estou alucinando o rápido que arrecenden as navallas tamén, Sí, que é un sí. produto que xa dá así olor moi Ides rápido. xa Está xuego, moi- Todo É mal. verdade, Dous imos de un pouco de vermello. vermello, os dous, non? Aquí xa Está me ben. bisaron, xa me bisaron. É o vermello do fin de semana. É o vermello de que ven a festa, ven o fin de semana. Sí. Vamos ver que é o que fai Estefanía. Veña, A ver. vente comigo por aquí. A ver, Boa tarde, Xandre. Que tal? Eu vou facer unha tortilla de navallas. espera, tortilla de navallas. vou traducir. Eu non che vou facer nin caso. Vale. Bien. Non, a ver, Xandre, non Está ben malinterpretes, sabelo. non é así. O que pasa que temos que encher un programa e as navallas á grella, pois, non nos dá tanto xogo. Pero que No, excusa é claro. esa? Como que Pero que excusa é esa? Temos que encher un programa. Pero ti, Estou falando con Xandre, Espera, cañotas. vamos a ver. Non me interrumpas, por favor. Quen se mete Ai, xe, na tua ai, forma de nenos facer as vendo vos, cousas? Ninguén. Eh. Por que te metes ti con Pois miña o pro- tortilla o de pro- navallas? o pro- No, que pasa aquí? Que hai nenos vendo a tele, Que pasa? Nada de discutir. O tempo Eso do hai outro programa, Xandre. o tempo do Bueno, programa a mí mola má idea, Entonces, A mí eu mola má para a idea. tortilla Marcho. de navallas vou facer ver. unha tortilla de patacas na cal Vale. despois ao remate vou engadir cebola caramelizada e a navalla que a vou abrir, ya pico e ya mesturo e, bueno, xa Vale, verás o vale. resultado final Bueno, da ten boa miña pinta, tortilla. Cando que irades, Teño as Aquí- patacas Cando que confitando irades, vos, e aquí teño a cebola Ah, moi ben, moi que a ben. vou facer caramelizada porque así, digamos que lle vai ter un contrapunto co salgado da navalla. Ca navalla, vale, pareceme Non sei perfecto. se che gustan esos A ti non te ten boa pinta, ou contrapuntos. que?
Ahora podo falar. Bueno, Podemos falar con Xandre, co convidado. Sí, ten moi boa pinta, ten moi boa, Bueno, ten moi e boa. todo verdade que sí, esto, Xandre, é que eu estou te explicando a ti a receita Explica, porque explica. eres o único que me entende. Vale, vale. Vale, toda esta receita vou acompañar cunha ensalada de tomate. Vale, para que tes... Voulle facer a esa ensalada de tomate unha cremiña a base de aguacate e pepino, Vale, vale. que vai ir aliñado con zume de lima, con coriandro, O sea, con unha tortilla sal, navallas con como pemento. camole. Sí. Prácticamente. No, no. Mira ti que tanto No, vender aquí a vamos a ter cousa. unha tortilla de navallas e despois vamos a ter un platiño para acompañala vale, con ok. unha ensalada de tomate. Ten Vale, razón vale. que necesitabas encher o programa, Ten razón que necesitaba encher o programa, Cañotas, Aquí. creo que Xulio necesita explicarche algo sobre as súas navallas. Pois veña, vamos xa. A ver por aquí que temos ahora, que moi boas, tal? como estás, Andrés? Mira, Pintazo eu tamén, teño as navallas simplemente a abrir un poquinho o vapor, que como ves ainda lle falta bastante para ter... No, bastante. A navalla logo se fai, pero... Pon a rematar agora no forno, aquí teño un picadiño Ajá. de allo porro e tomate triturado, vale? Moi ben. Entonces, vamos a botar ahora o pan rallado por riba, pero para aromatizar un poquinho este pan rallado vamos a relar un poquinho de limón. O pan. O pan. Eso é. É que o limón botella as navallas así por riba. Claro, Sí, pero así pero para que teña botas toquiño. O de dentro, a monda O no. zume. Entón, mira, desta maneira vamos a ir botando un poquinho de pan rallado con un poquinho de limón. Que boa idea. E despois aquí vamos a botar un hiliño un fiño de aceite de oliva. Era un toque de forno, uns segundos solo, son uns minutiños, perdón, uns segundos non que non se nos fai. Uns minutos solo para que gratiñe, na máis. Xa teríamos listo para... Vai estar a cousa reñida, Bueno, vexo que Xandre está moi atento ás explicacións Ah, eu dos sí. cociñeiros, entón non sei se Xandre xa ten unha opinión formada A ver, sobre as dúas receitas. está a cousa reñida. Eso sería como que máis común, Xa. máis fácil de facer, pero a tortilla en navallas a mí non se me ocurriría na vida. Na vida, No, Na a min, Unha a mí cousa, sorprendeu verdade, No. a tortilla de navallas, realmente sorprendente. Bueno, pois, Xandre, como non te decides, de momento, No. por nada, vou te mandar os sillóns Moi dos ben. sufridores. Vale, Perfecto. pois, un aplauso para Xandre, que está Gracias. connosco na Voltas co Prato. E creo que Eu teño que meter isto creo no que forno, don Xulio Gabeta. Mato quere meter Sí, as súas navallas eso é o que che ao iba a decir forno eu. a gratinar. Non estou seguro, Sí, pero sí, sí que andaba aí estou dándolle mira, voltiñas, sí ou non? Sí. Vale. Mira, se non tes nada que facer, podes abrir a porta, amigo. Sí, home. No, hoxe que xa. estás moi ocioso, e aparte despois do sopapo mental que che dou Aí a tes. compañeira. Aí tes. Mira, o que che dixen, un fiño de aceite, Ahora está perdendo calor. non perdeu. É como a ti, nunca perde. Bótalle un pouco de aceite para Nada, dentro, non? eso, teño a temperatura alta, Canto tempo? vale, pois hasta que nos gratiñe, pois como a vieira, máis ou menos, cando vexamos un poquinho doradito, vámonos Xa sacar, está. vale? Temperatura? Non demasiado, O eu máximo. teño a tope. Bueno, a tope, ahora a 200, vai O ser a máximo, 200, vale? Vale. Moi Pero ben. vou ir empezando ca outra. Segunda pouco a pouco. elaboración, que era... Era esa especie de, vamos a chamar como se fora un tiradito de, que non é tal, pero bueno, como se fora unha vinagreta de navallas. Unhas navallas en vinagreta, va. Veremos a ver o que. Queres falar coa xente da casa ou non? Sí, claro. Pois mira, imos a Guiño. Julio, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. Como estás? Pois aquí estamos. Sin Teño novedad. entendido polo que me dixeron que ti de pillar navallas sabes bastante. Home, sí, a verdad que dediquín 14 anos da miña vida a iso. 14 anos da tua vida collendo navallas. Sí, señor. Cal é a dificultade de coller navallas? Porque a mí sempre me sorprendeu moito como fai a xente, sabes? Que meten así como os dedos e sacan... No, pero a mí que seguramente se mergullan, non? Claro, serás mergullador, entendo, ou non? Claro, sí, por supuesto. Ostras, entón tens que baixar abaixo e cando saen como collelas, non? Sí, claro, as navallas, no fondo, pois, aí teñen como dous furadiños, dos cuales un que é máis grande que o outro, que ten uns peliños, identifícase, é relativamente fácil cando sabes, pero Sí, cando sí, non sabes, claro. sí, é complicado. Claro, como a todo, claro. Que curioso. Como a que todo. curioso. Que curioso. E hai moita navalla en Galicia agora mesmo? Hai navallas, sí. Este ano criou ben, a xente está contenta, Que ben. e, bueno, en Por eso tamén principio, porque se respetou. moi ben. Sí, home, supoño que se respetaría ben a cría a veda, supoño ter a veda tamén, non? Imagino. Sí, a xente cada día está máis concienciada, evidentemente. Bueno, pois eso é unha boa noticia. Que ben. E a xente sabe que eso, a navalla nadie che vai levar. Non é volátil que os está aquí e mañán está lá. Está aí, Claro. solo se vai se ti a quitas. Nada máis. Contanos, vendo as receitas que teñen aquí os nosos cociñeiros, ti algunha vez viches unha tortilla de navallas? Eu,
como anduve en tantos anos en ela, creo que fixemos de moitas maneiras, pero... Vale. Porque cando... Chega Claro, un momento, claro, que están moi boas crudas, Crúas, de todo, de todo. Crudas de todo, Sí, sí. de todo. E ti probáchela, Xulio? Sí. Mira, estas que están a medias van a probar ahora, tío. No, vale a probar ti. No, eu como Ti inteira. ti Sí, prova, sí. Ti non vas a probar? prova. No. Sabe completamente Está a marisco. Nada máis. Xulio, encantado, Joder, está encantadísimo. Está moi rica, sí. Eu entendo que gratinadas tamén as probaches. Sí, sí, sí. Claro, que maravilla. Bueno, Eu pois, teño un amigo- nada. O teño un que amigo- Dime. Teño un amigo que é fan do bocadillo de navallas. Díxeno eu. Xa é a segunda vez. A próxima vez que fagamos navallas, eu comprometo a facer un bocadillo. De verdad. Nunca o fixen, pero teño moita curiosidade. Pois eu vou facer outra petición. Julio, o día que fagamos bocata de navais, tens que vir ti ao programa. E traer a receta. Non hai problema. Xa Aí está. estarei. Xa está. Non hai nada máis que dicir. Un bico moi grande, moitísimas grazas por traernos navallas a Galicia, bueno, para comer na casa, así que nada, xa nos vemos cando veñes por aquí, vale? Vale, de Chao, acuerdo. tocayo. Un bico. Hasta logo. Chao, tocayo de Bico. Xulio. Chao. Chao. Bueno, ves? Que guai. Sacamos unha Pois receita. é un puntazo de bocata, Sacamos unha receita así co tontería. Moi ben, É un moi ben. convidado. É un convidado, sí. Moi ben. Pois veña, tira aí aceite que voulle contar cousiñas a Galicia. Este molusco bivalvo, de curiosa forma alongada, vive soterrado na area das nosas costas. Con fisgas vaise mariscar a pé de praia. Pero este non é un único sistema, ni moito menos. En Galicia hai máis de medio centenar de mergulladores que se dedican á navalla e ao longueirón. Eles saben ben que hai que mollarse de todo para conseguir este prezado tesouro. Coller bons exemplares é cousa de decisión e puntería. E xa logo que saia na navalla ou longueirón é cuestión de sorte. As dúas especies son moi comuns no Atlántico, dende Noruega a Marrocos e tamén no Mediterráneo, pero as das nosas augas teñen especial sona porque, polo visto, están moi oxigenadas e están cheas de nutrientes. O noso consello, comede moitas, evidentemente, e ide de festa. En donde? Na Illa de Arousa, Pontedeume ou Aguiño, fan trolas espectaculares sobre a navalla e xa sabedes, como sempre, que estarán penduradas nas redes sociais as nosas receitas en @avoltascoprato. E marcho con Estefanía, que hoxe volvemos ter esa relación de tira e afrouxa que eu non entendo. De verdade, Estefanía, tesme Esa relación provócala a ti. o corazón partido. Non te poñas triste, cañota. Estou triste. Sabes que sigue sendo o meu presentador de cociña da televisión de Galicia favorito. Non te preocupes. Vale, menos é nada. He dado voltas co pratos. E dá voltas co prato exclusivamente, verdad? Exclusivamente. Daqui. Vale, pois moi ben. O sea, Pues moi tampouco ben. estás tan mal, ¿no? Bueno, podía estar peor. Podías estar peor. Podía terte que aguantar todos los días, solo te aguanto un par de... Podía ser, podía Joder, ser. que- Non sei por que será. Non sei por que será. Como vai aí, acabas a tontería, Bueno, ahora xa está outro. Se quere meter outro tamén con noso rollo. No, o sea, el tamén que se tranquilice, que nos deixe con nosas historias. Non. Eu creo que tens que te tranquilizar ti, cañotas. Pero bueno, eu a Xuli veixo moi tranquila. Que me tranquiliceu. Sí. Que nos tranquilice. Eu abrín as navallas na tixola, Vale. un chisquiño de aceite, así a lume forte, e agora o que vou facer é retirar estas navallas para picalas e despois metelas nesta mestura da tortilla. Vale. Pero Que- non as picas? Sí, Ah, vamos a pero, picar vale. Queres Que ver guai. como pico a navalla, Sí, non? por favor, gustaríame. Veña. Vamos Entón, a ver. o único que fixeches de momento foi bater unhos ovos, e agora vai picar as navallas que xa estivo facendo aquí na tixola. Na tixola. Navallas entendo que fixeches normal, como se abren como se fosen á prancha, non? Efectivamente. Ou á grella, perdón. Sí, a prancha, a grella. Queda chunga por aí, non queres ese? Sí, vou na coller. Ah, vale, vale. Quería limpar primeiro o coitelo Far moi ben. e agora xa pico as navallas. A ver, dalle aí. Picamos as finiñas, vale? E toda esa auguiña que lle sobra despois, nada, retírala, non? Isto para a tortilla non me interesa. Se Vale. fose para un guiso, un arroz ou demais, pois sí. Pero Bueno, bueno, para unha tortilla non me interesa. Mirade como andan as patacas, Ten aquí as patacas na pota que están, vamos, fervendo. Teñen que estar ben blandiñas, quedan Sí, un sí. par de minutiños. E aquí xa teño a cebola. Boa, a cebola caramelizou moitísimo. Sí. Que ves como merma, tiñamos bastante cebola e queda sen nada. Queda pouquiña. Queda pouquiño e queda moi doce. Bueno, tamén supoño que non podes poñer moitísima cebola se tas poucas navallas. Non, terá A que ver, ser algo equilibrado. Efectivamente, depende de que tortilla vas a facer. Claro, pero refírome, se lle botas moita navalla e pouca cebola, casi non dozas. No, a ver, Claro. e aparte vai levar moi pouquiña cebola.
De feito, mira, vouche ensinar a cantidade que lle vou poñer para esta tortilla. Ves? Nada, moi pouca Iso. cebola. É un contrapunto. Entón, para que faz tanta? Porque despois fago cho tupper para que leves o fin de semana a Bueno, casa. non con tupper me fixo, e ahora por quedar ben na televisión di que me fai un tupper. No, que non vos engañe, que non vos engañe. A ver, vamos. Cañotas, era para reconciliarnos, pero xa veixo que non hai... No, é que es que non o entiendes. esta relación é irreconciliable. Eu veixo que ti non pillas É as cousas, que non as irreconciliable. entendes, que... Non as entendo. Estás nun bucle negativo Totalmente. e Totalmente. xa nada che vale. Nada me vale. Pero bueno, mira, podemos facer algo xuntos. Sí, que, a ver, dío ti, dío ti. Vamos a repartir cartas. Vamos a repartir cartiñas. Veña, señoras e señores, de que é a tortilla que fai Estefanía Colmeiro? De patacas e navallas. Patacas e navallas, esa é a resposta. De que é a tortilla que fai Fanny? De patacas e navallas. 664-48-349, chamade ou voltas co prato porque repartimos 50 euriños, Todos os días aquí repartindo cartos na televisión de Galicia. Parece mentira, pero non é así. Nós repartimos moitísimos cartos, Así que, chamade, por favor, a responder á pregunta. Eu vou responder ás chamadas. No mato. Uf. Vamos a ver. Verete, Marisco. verete, Aí está, teno, marisco. verete. Aí está. Ai, Dios, ai, que me pico. Sí, a mí. Como pico aquí, ostras. Pica, pica. Entra pola boca. Sí, sí, sale por la nariz. Buah, que salvajada. Pero por que dá? Bueno, vamos a ver. Por que dá ese picor? E ti dirás, por que pica? Que é o ají? A ver, Hai un montón de preguntas. Claro, é como un pemento, non? Os nosos pementos, Claro. en algúns países de Sudamérica, chamenlle ajíes. Ostras, Entón, pero estos este ten que ter picante, Este ten un picante, pero un picante parecido a outro primo del, que é o rocoto, que é un picante que así como entra, marcha, non perdura. Entón é agradable. Entón, mira, o que facemos é, este ven ultraconxelado de alá, vale? Si, xa o falaras disto a última vez. Eso, entón, en conxelado, que facemos? Quitamos o nervio interior, que é o que máis pica, e as pébedas todas. Vale. Entón quedámonos con estes medios pementos, que o que facemos é marcámolos por ambos lados e agora vámonos pelar. Vale? Son bastantes bons de pelar, normalmente, hasta que o diga hoxe. Sí. Escoita, e Xandre será de picante ou... Pois non sei, Xandre, eres de picante? Depende da comida. Pero gustache que pique normalmente ou non? Sí, a ver, un toque picante, mola. Vale, pois vamos a dar un toquiño, non íbamos a botar moito. moito. Bombeiros, pero... No, pero sí. Como non che gusta que o picante che quede aí, non? Na boca. Claro, no, momento este que non desaparece, persiste, xa vas a ver como non persiste. Claro. Entón aquí, É que Xulio debe de botarlle moito picante a todo. eso nada. Sí, sí, sí. Eso é falso. Cayena, Eso é tamén, falso. o tabasco. Teléfono de afectados para Sí, mentiras de sí. cañotas, por favor. No, é certo, é certo, No, que lle no, gusta. de eso nada. Veremos a ver. Mira, ves como dá bastante ben a piel? Sai fácil, Sabe sí, sí. ben? Entón, vamos ya quitando. Eu teño que utilizar as pinzas porque este vendo aceite quente queima bastante. Ahora sí, non. Home, ahora sí estou algo escaldado das navallas, Pensa que eu teño o meu corazoncito tamén. Sí, sí, Entón, é sistema quitamos- nervioso, non? El sistema nervioso, claro, detectores de dolor, o umbral bastante baixo, por certo. Oiches, Mira, e o forno non se che queimarán? no, teño apagado, apagueino. Apagaste. Mira, apagueino e puxenlle encima unhas lasquiñas Espera. de touciño entrefebrado. Pa que? Unha, É pa que lle puxo toudiño entrefebrado e non dixo nada. No, puxenlle agora ao final simplemente co calor residual do forno. Mira, estas vamos a deixar aquí encima porque xa valerían, vale? Eu non sei se será o mellor deixalo aquí. Sí, home, si non lle pasa Sí. nada. Xa non queima, case collo eu. Vale. Entón, puxéchese por riba o touciño, por qué? Porque che gusta o... Porque para que a grasiña lle dé un toque, moi ben. unha para que a grasiña lle dé un toque e outra pois porque hai que ter algo de De alegría. porco tamén para Aí é un mar está. e montaña, fixemos un mar e montaña. Mar e montaña Mira, en entón toda aquí regla. temos un poquinho de tomate seco picadiño. Ahora vamos picar este ají, vale, moi picadiño tamén. E vamos facer unha aí botelle un toquiño de lima, vale? Xa Entón, está aí, ahora, non? No xa está aí. tomate. Ves, Vale, xa vale. temos moi pouquiña, como ves, é un nada, nada. unha alegría solo. Porque aquí, encima da navalla, botei tamén outro pouquillo de lima. O que Vale. che dixen, como ves estas gotas que hai alrededor, Isto é todo o que estás facendo para que se remate tamén de cociñar, coa eso, lima. botei un pouquinho de lima por riba Porque para que, o que fai é cocelo. para que coza un pouquiño, Claro. vale? Mira, como ves, parecías parvo e vas aprendendo, Que, caramba. a ver, co paso dos días. Casi 300 programas, Oh, todos os días aquí metido, se non sei esas cousas. E nos lo queríamos perder, Hoxe Casi fixen- 300 programas. Hoxe fixen unhas patacas ao forno, Xulio. En serio? De verdade que as fixen eu. En serio? Xurcho. En serio? A receita do meu santo sogro, de verdade,
De verdade que fixen Pero unhas escoita. patacas ao forno. Escoita, e non haberá alguén que conviva contigo que poda chamar para corroborar eso? Ahora mesmo non creo que estea vendo televisión, No, pero podería. por Dios. Podería chamar e dicir que estaban boísimas, porque estaban moi boas, porque as acabou todas. Claro, pero é que cando non hai outra cousa, Había- para o van. Había tamén un pouco de chuletillas e así, Bueno, espera, ahora me contas, déxame que acabe con isto. Vale, Mira, vale, vale. aquí teño un pouquiño de cilantro tamén picadito, e con isto xa temos coandro, me din, que Sí. non cilantro, perdón, coandro. Digo Va. eu. Entón, mira, ahora xa teríamos aquí isto co que vamos a cubrir as nosas navalliñas Ajá. para ter unhas navallas cunha vinagreta un pouco diferente. Non pinta nada mal, todo hai que dicir. Ao contrario, eu hasta diría que pinta ben. Pinta ben, vale. Pinta ben. Mira, se me deixas, permítesme ir con Estefanía? Sí, claro. É que temos unha relación que arranxar. Sí, xa vexo, xa. Uf, está espesitos para ser viernes. Marcho. Cañotas, Hola, Estefanía. boa tarde. Outra vez. Como se non me A ver se agora, neste momento... Veña, vámonos a intentar. Cambiamos o chip Vámonos a e intentar, coa veña. chamada que temos que recibir, Vale. cambiamos a onda. Vamos a intentar, veña, va. Boa tarde, como estás, Estefanía? Na mentras eu vou escoando a pataca, vale? Da igual que lle digo boa tarde, pasa de mí, non me contesta. E que tes que... De verdade, de verdade. Salvado pola campana, cañotas. Vamos a repartir cartiños porque, mima, vamos a Paderne. Belén, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Ben, ben. Ti crees que Estefanía se pasa moito comigo? Non, pasaste ti con ela. Gracias. Gracias, eres maravilloso. Belén, eu buscaba en ti un apoio. Bueno, hai que apoiar as mulleres. No, xa, sí, claro. Hai que apoiar a muller, se mete comigo, da igual. Eu apoio-te, Estefanía. Bueno, non pasa... Xulio Gracias, tamén apoio, o Xulio. sea, o único que está aquí só son eu. Levades vos ben. Sí, home, Sí. isto é toda a broma, levámonos moi ben, moi ben. Bueno, ti seguro que o que queres son os cartos, imagino. Home. Pois veña, vamos alá. De que é a tortilla que fai a queridísima Estefanía? De pataca e navallas. Moi ben, Belén, 50 eurillos que marchan para Paderne. Belén, xa sabes que podes vir cando queiras, o programa estás máis que convidada, Vale, gracias. Vente, pero antes de marchar, que che parecen as receitas? Boa pinta teñen. Non te arriscas por ninguna, non dis nada. Polas dúas. Vale, non te arriscas por ninguna, polas dúas. Moi ben. Pois un bico grande, Belén, moitas gracias por chamar. Chao, chao. Outro pa vos. Hasta loiño. Gracias. Chao. Chao. Hasta loiño, chao. Creo que está probando Estefanía, e a min pareceume como estabas probando ovo cru. A ver, a tortilla como se proba? Unha vez feita? Ti sí, É unha... pero un cociñeiro probou antes de facelo. En serio? O sea, a tortilla tamén? Todo, cañotas. Nunha cociña próbase todo. Eu hoxe estou, de verdad, sí que sinto que estou recibindo, Sí, hasta o noto eu. Pero mira, Hoxe sinto que me están dando mima. Bueno, vale a facer na tixola. vou a facer na tixola, pero xa o culme desta receita Sí. é que a vou facer dentro deste ariño, Vale. Vale a facer aí. E vas dar a volta. deste molde, efectivamente. Mira, por favor, Ti queres estar no momento de que lle dou a se volta. o karma Claro. existe, Sí. se o karma existe, por favor, que pase algo. Dame igual o qué, pero que pase algo cando lle dé a Ese- volta á tortilla. Se va a quedar Vai un pasar foco. algo bo. Por favor, non sei que é o que vai pasar, pero que pase algo. Por favor, nada máis, non pido nada máis. Xulio, que faz aquí? É que eu corrín porque teño moita curiosidade. Por ver isto? Sí. Pois sabes que pasa? Mentras tanto Non podo. vou ir... Non, é que Ah. vou ir falar con Xandro, mentras tanto. Bueno, pero eu Vale. quedo xixando. Ti quedas aquí, non? Sí. Vale, pois veña. Vamos con Xandro, vamos co público do voltas co prato, veña. Vamos alá. Marisco barato, marisco barato. É así, ti coñeces ou non? Non me vou coñecer. Me ves? É que... Son da Jiño, é o marisco É da verdad, Nostramos. é verdad. Mira, no, o peor de todo é que estes... Porque, por exemplo, Xulio, mecano, Xa. xa. Ese Bueno, é- a mí tamén me gusta, Vale, pero non che gusta tanto como ter botado. Tanto non. A outro nivel. Eso xa é nivel top. Nivel, claro. Ahora que nos falta que nos poña unha de derrapans ou así, bueno, eu que sei. E xa rematamos. Xa festa aquí. Música actual galega, contemporánea, claro que nos gusta a nós. Como estás? Moi ben, aquí mirando, flipando un pouco como Sí. cociñan estes dous. Son vos, Sí, sí. Eu A verdade metome que... moito con eles, pero...
A verdade é que poden falar e cociñar, eu iso non podo facer. Eu se cociño e falo, queimo todo. Eu si falo e fago algo á vez, tamén me costa, Xa. Tamén me costa. Tens que estar concentrado. Pero bueno, sí, o sea, xa o único que podo facer é estar aí falando. Xa está. Pois moi ben, a verdade é que teñen as dúas moi boa pinta e vai ser complicado A decisión. decidirse por unha. E digo eu, como están tratando o vosso produto? Porque vos en Aguiño sodes moi da vosa navalla, non sei se algo do que están facendo aquí é un sacrilexo ou é unha maravilla. A ver, eu son unha persona xoven e eu son de experimentar, non? Entón, A tope. a mí mola moito experimentar na cociña tamén, Que guai. cando miña nai non está na casa, a poder ser. Pero, non, a min, claro, a min encanta o que están facendo e hai que probar de todo, non? Esta vida. Si tiveres que escoller cal probar de primeiro, A ver, eu son pro tortilla. eres pro tortilla. Sí. Eso xa é un punto a favor. Xulio... Bueno, Xulio, un día máis, aquí. Un día máis, a miña vida. Eu son pro tortilla, pero a ser tamén me teñen moi boa pinta, entón Sí, a verdade non que sí. sabería moi ben A verdade é que que sí. facer, é verdade. Veremos que é o que pasa, nun par de minutos chámote, vale? Perfecto. Un aplauso para Xander de Aguiño que está con nós con a Voltas co Prato maravilloso. Veña, vamos para lá, con Xulio Mato. Oh. Xulio. Bueno, mira, eu xa teño a miña primeira elaboración. picaches xa o empratada. touciño tamén. Sí, puxinho en riba, cubrindo para que caera a grasiña, que como ves ainda hai algo de grasa por aí. Sí. E agora vamos a sacar estas outras. Que maravilla. E aquí, e estas son as que cociñaches coa limas, que cociches coa lima, Esas non? están, sí, mira, ainda se van a seguir cociñando un poquinho máis. Buah. Teña a súa vinagretiña de ají amarillo, Buah. o tomate seco, un poquinho de lima, aceite virxe. Eu teño que dicir que visualmente o prato é precioso. É bonito, É verdad? super bonito, sí, É moi sí. bonito, sí. É super bonito. Ao final é como unha especie de vinagreta. Bueno, non vamos cargar. É moi distinto, sabes? É moi distinto tamén a como vemos normalmente as navallas. Claro, é un platillo moi fresco. Podémolo facer tamén, se non queremos facer toda a parafernalia de andar abrindo na casa Sí. cunhas en conserva, o sea, simplemente abrindo e facendo unha vinagreta, non ten por que ser esta ou calquera outra vinagreta, temos unha ensalada de navallas moi rica tamén. Pois, señoras e señores que están na casa, pido un fortísimo aplauso para o maravilloso, inigualable Xulio Mato. Un aplauso para él. Gracias. Marcho con Estefanía tamén, teño que dicirlle cousas bonitas a ela. Veña, vamos ver como lle dá a volta a tortilla. Ah, que xa lle deu a volta. Xa lle deu a volta. Vamos a ver, Claro. é que si espero aquí ti veñas para eu darlle a volta, é que non ti- temos tortilla. No, é que ademais de cociñar ti dirixes o programa, levas os tempos do programa, non? Non, para nada, para nada. No, como ti queiras. A ver, cañotas, non é por nada, pero estamos a venres. Eu creo que falle caso a Belén, estou recibindo moito, Bueno, pois eu... que podo dicir Pido eu? un pouco de relax. Un pouco de relajación. De relaxación. Para de que te pobre concilies conmigo. Estefanía. Vale, veña. Bueno, ao final, ides vos ter que dar un abrazo, eh? Espero que este boa. A ver, quédanos desmoldar a tortilla, que aquí pode pasar algo malo. Eso tamén queima, eh? Eso Xa. tamén queima ese aro, eh? Eso tamén queima, Sí. Ti Queres tampouco- tocalo? No, me apetece. Xa sodes vos masocas. Non somos No, masocas. non é masoquismo, eh? É que ao final, Que non hai unha ferramenta tan práctica como claro, a como as man. mans. Bueno, aquí teño o que é para o acompañamento, que é a ensalada de tomate que fixen coa crema de pepino e Espera, aguacate. isto é un momento de tensión, ¿no? Por un qué? pouco de tensión. Por ¿no? qué? A ver. ¡Ah! ¡Ah! Buah, que ben. Sí, bueno, vale. Bueno. No, sí. Caeu un pouquiño así por un lado, pero Buah, nada, ten pintaza, nada exagerado, ¿eh? Pero eso é porque está super cremosilla, cañotas. É que ti non Casi. entendes nada de Vamos a cocina. dar un aplauso que tamén nos merece a Estefanía Colmeiro, que é maravillosa. E chegou o momento de que veña Xandre probar, así Non que fai se falta que levante veña, xa está. Xandre de Aguiño e que veña por aquí. Un aplauso para él tamén. Non fai falta que veña Xandre, que xa se ve. Aí vou. Imos alá. Veña. Xandre. Para ali, Xandre. Por aquí. Voy. Antes de nada, Dime. tenemos que invitar a xente á festa da Navalla en Ajiño, non? Sí, claro. Ponte aquí para probar. A Veño xente pode vir á festa da Navalla de Aguiño, que é cando? Este domingo a mediodía. Este domingo ao mediodía. Non o Vayan a perdades. Aguiño, por favor, a comer navallas. E nós imos repartir cartiños. Como se chama o pemento que usa Don Xulio Mato? Ají amarelo. Ají amarelo. Vai probando, por favor, Xandre. xa Ají, vai, que eso. eres ti. Ají tamén va. Ají amarelo. 50 euros en xogo. 664 4834 19. Chamade a voltas co prato. Estefanía Colmeiro está un pouco... Non sei. No, ten super boa pinta, eh? A Por qué? verdade é que sí. Ah, no, pensei que estabas como dubidando de algo. No. Ah, vale. Eu Perdón. estaba pensando que o domingo teño festa, que non podo ir a Guiño. Vale. Imos a Pazos de Borbén. Ana María, que tal? Boa tarde.
Hola, boa tarde. Como estás? Moi ben, moi ben. Bueno, pois imos alá por 50 euriños. Como se chama o pemento que usa Xulio Mato? Ají amarelo. Moi ben, 50 euros que marchan para Pazos de Borbén. Para Ana María. Un bico, Ana María, moitísimas grazas por chamar. Xa sabes que podes ir á festa a Guiño. vos. Chao, chao. Moi ben, Hasta moi loguiño. ben. Chao, Veña, hasta loguiño, gracias. chao, Hasta chao. loguiño. Que che falta por probar, querido? Xa te Pois- estou saboreando con calma. Sí, bueno, pues a calma son os 30 segundos que nos quedan. Oi, oi, oi. Esa é a calma que tes. Agora mesmo. A ver. Veña, que me queda esta. Dando caña Recapitulamos, aos vamos a convidados. contar un poquinho a xente. Por un lado temos a navalla que fixo Xulio A Mato con unha gratinada. cocida con lima. Eso non? sí. E levaba por riba así tomatiño e demais. Despois está a gratinada. A gratiñada. E por outro lado temos de Estefanía Colmeiro que fixo unha tortilla de navallas, que a verdade é que o aspecto está moi Sí. ben. E por outro lado tiñas aguacate con Con tomate. tomatiño. Veremos que engaña. Aguacate, pepino. Imos alá. Imos alá. Xa probaste todo, non? Xa probaste todo. Pois imos alá. Xandre de Aguiño, despois de probar as 4 elaboracións e ainda acabou cachea, quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? Don Xulio Mato, aí está. Parabéns.